Hai un ano, o Tribunal da Xustiza da Unión Europea declaraba que as cláusulas de prioridade de Booking infrinxían a legislación en materia de competencia. A sentenza impulsou unha acción conxunta dos hotéis europeos contra a plataforma de reservas que en España xestiona un despacho de abogados galego. Máis de 900 empresas do territorio nacional xa se sumaron á reclamación. Por contrato, as prazas de aloxamento que comercializaba Booking non podían ofertarse a un prezo inferior noutras axencias en liña, nin tampouco de forma directa a través da recepción ou da web dos propios hotéis. A plataforma estadounidense, que en 2024 controlaba máis do 70% das reservas por internet, manexaba os prezos, o que limitaba a autonomía dos aloxamentos para fixar tarifas competitivas. De facto, que facía Booking que había un control dos precios dos hotéis. Se isto lle sumamos que había unha comisión que era moi alta porque ten unha cuota de mercado moi elevada, na práctica non había prácticamente competencia, todos os hotéis acababan vendendo as habitacións en Booking e tendo que soportar esa comisión tan alta. A reclamación conxunta na que traballa o bufete CSS Abogados busca que os hotéis recuperen entre o 35% e o 50% das comisións pagadas desde 2006 ata 2024. Pero, por outro lado, que a futuro que o mercado teña unha competencia efectiva que permita reducir os porcentaxes de comisións, como dicía antes, como pasa, por exemplo, en Estados Unidos. Estados Unidos o entorno é de 7 ou 8%, en outros países, Japón tamén ten algo parecido, estes porcentaxes. En Europa, sin embargo, estamos no 18%, é moito máis elevado. A demanda colectiva española prepárase coordinadamente coas accións iniciadas en Europa da man da Asociación OTREC, da que forma parte a Confederación Española de Hotéis e Aloxamentos Turísticos.